O Concello de Pontevedra mantén a mantendida o Concello de Barro para tratar de resolver os problemas de abastecemento de auga potable que durante o pasado verán obrigaron a abastecer a boa parte da poboación deste concello veciño con cisternas de auga depurada. Así o plasmaron esta mañá o alcalde de Pontevedra, Miguel Anxo Fernández Loures, e o alcalde de Barro, Xosé Manuel Fernández Abraldes, nun encontro que mantiveron no Concello da Boa Vila. De todas maneiras, o alcalde de Barro, que falou con Aguas de Galicia para ver cal era a solución para o futuro, nos pideu colaboración e algún tipo de orzamento para posibilitar a conexión do embalse do Pontillón con Barro, non? Para, en todo caso, para un momento que fora necesario e, en todo caso, a medio e longo prazo, non? Se fixo un orzamento que el esteno aí, e eu que quero transmitir é a máxima colaboración do Concello cos concellos veciños a todos os efectos, non? Sempre que sea posible, nos vamos a colaborar para dar servizos de calquer tipo, non? Logo de consultar con Augas de Galicia, o Concello de Barro trasladou a Pontevedra a posibilidade de facer unha captación propia dende Pontillón para facer fronte aos casos de seca. Sería unha captación duns 5 kilómetros ata o primeiro depósito principal de Barro e así poder estender o suministro por todo o Concello de Barro nun proxecto de medio a longo prazo. Bueno, ante esa situación de que a Augas de Galicia nos propoñía que nos suministráramos de todo Pontillón, pues o primeiro é ter unha interlocución co Concello de Pontevedra para ver a súa disposición para poder empezar a traballar sobre eso. Entón, eles me encargaron aí un estudio económico, sería levar auga dentro do Pontillón hasta o depósito de cabeceira que temos nós, que é un depósito de reserva, que, bueno, pues son 4 km e pico, non chega a 5 km de canalización que habría que facer, un bombeo importante, e, bueno, eso pues, sería un orzamento de alrededor de 360.000 euros. O apoio do Concello de Pontevedra é fundamental para Barro. Nós, saber desta disposición do Goberno Municipal de Pontevedra e destes plans que ten Augas de Galicia para que nos podamos garantizarnos ese suministro, pois sírvenos para empezar a traballar a medio plazo para ir buscando recursos, ir buscando a implicación tamén de Augas de Galicia en botarnos unha man en preparar todo este sistema de canalización e de bombeo para, pois, xa digo, se volven a vir anos duros como o ano pasado, pois non ter que recurrir a cisternas e facelo xa directamente desde o Pontillón e logo, pois, eso, que nos permitira ser máis ambiciosos a hora de chegar a máis veciños do Concello, non? Pontevedra valorou a execución dun bombeo e a canalización en 360.000 euros. A depuración da auga non entraría nese orzamento.